Estamos promovendo un proxecto que o que propón é unha experiencia inmersiva educativa pois para celebrar o ano castelao. Combinamos o xogo e a literatura nun escape room que, non deixa de ser un xogo de pistas temático, non? A actividade pois se centraría na figura e na obra de Castelao e permite aos participantes pois ir resolvendo misterios e retos baseados pois nos textos, nas ilustracións, nos ideais, etc., non? Os nenos e nenas pois convírtense en detectives literarios, non? Adéntranse na biblioteca, que é o espacio ideal para esa investigación, e ali pois trátase de resolver pois enigmas que se basean na obra e na vida de Castelao, co obxectivo fundamental de desbloquear, digamos, unha mensaxe oculta que deixou Castelao. Sabemos do poderoso do xogo como ferramenta pedagóxica, non? E pareceunos moi boa idea pois que fomentar o coñecemento de Castelao pois xogando. A ferida aberta no 36.